Son as cuartas xornadas de emprendemento que organizamos dende o Chamoso Lamas. A verdad que comezou con unha experiencia sabendo a ver que pasaba cos rapaces, se lle gustaba ou non, pero sí que vimos que, aínda que na maioría deles, por temas de idade e esas cousas, pois aínda non pensan moito no que é o emprendemento, sí que hai unha porcentaxe significativa que a medio prazo pensa nelo. Entonces, bueno, que decidimos facelo hai 4 anos, están, penso que consolidadas, estas son as cuartas xornadas. A diferenza con respecto a outros anos é que xa tivemos que dividir en 2 sesións, onde facemos unha primeira hoxe dedicada máis a organismos e institucións, facemos a inauguración co alcalde do Carballiño, co diputado de Medio Ambiente e Enerxía da Diputación de Ourense, e despois veñenos de polos de emprendemento, de Istaleco, bueno, organismos que nos van a transmitir un pouco o seu punto de vista. E despois unha segunda xornada, que sería o día de mañá, donde aí sí que xa nos centramos máis en persoas que decidiron emprender pola súa conta, experiencias persoais. Iniciativa moi interesante porque pon en relación ao alumno ca empresa. Se vedes o programa, bueno, pois veñen moitas empresas, veñen moitos xestores de empresas, veñen emprendedores e realmente, bueno, pois é a guinda, unha etapa de estudio, de formación, que eu creo que é a guinda que lle hai que dar relacionados ca empresa e xa digo, creo que é unha iniciativa moi interesante e falaremos do Viveiro de Empresas para que sepan que tamén teñen aí un lugar onde poder desenvolver a súa iniciativa. O Polo somos, bueno, levamos preto de 2 anos, é a terceira vez que vimos este evento do Instituto, personalmente é a segunda vez que veño no meu currículum particular. Nada, nós temos no Polo temos xa cerca de 220 proxectos, máis ou menos, dos cuales pois moitos deles xa se constituíron, temos casi 100 persoas constituídas, 100 formas xurídicas constituídas. O sea que, bueno, encantados de colaborar en estas actividades que permiten ou pretenden fomentar o emprendemento nos rapaces, e desde o noso punto de vista creemos que temos que estar e que encantados de colaborar co Instituto.